Tráxica fin de semana nas estradas de Muros, Noia. 2 persoas falecidas e outras 4 feridas de gravidade nunha colisión frontal entre 2 vehículos que circulaban pola estrada comarcal AC400, o seu paso polo concello de Outes. O accidente producíase a última hora da tarde de onte, sobre as 9, neste vial que une os municipios de Outes e Mazaricos, na estrada das Paxareiras ao Pino do Val. As 2 persoas falecidas eran un matrimonio duns 60 anos. Foi necesaria a súa escarceración ao quedar atrapados no interior do seu vehículo. No outro turismo viaxaba unha familia, un matrimonio con 2 fillos menores. Dos 4, o peor parado foi o condutor, que tivo que ser evacuado no helicóptero do 061 a un centro hospitalario. No operativo de emerxencias participaron o GES de Muros, voluntarios de Protección Civil de Outes e Mazaricos e efectivos do Parque de Bombeiros de Santa Comba. A Garda Civil de Tráfico investiga agora as posibles causas da colisión, xa que se producía nun treito recto e de boa visibilidade.